Vale, vainos contando que pasa, vale? Ai, e había unha calabaza. Tes que falar un poquiño máis alto, Xoel. Había unha calabaza. En unha aguja, esa calabaza convirtió en vampiro. Máis alto, Xoel. Esa calabaza se convirtió en un vampiro. A calabaza convertiuse nun vampiro. E despois se formou e despois ese vampiro comió a casa. Máis alto, Xoel, non se te escoita. Tenlle que escoitar a todos os amigos. Yo le oigo. Alto, veña. E o vampiro encontrou unha pota. Se a comió. Yo non oigo. E se convirtió nun gato. Quen? Quen tomou a poción e se convertiu nun gato? Un vampiro. O vampiro, o morcego vampiro tomou a poción da bruxa e convertiuse nun gato. E que máis pasa nese conto? A ver. Encontrou con outra bruxa. Outra bruxa. E que pasou? A convirtió outra vez en vampiro, pero aún máis grande. Convertiuno en vampiro máis grande, en morcego. E foi a bruja. Marchou a bruxa. E había unha luna e se la comió. E chegou a noite coa lúa, comeu a lúa, o morcego. Como así? Algo máis pasa no conto? Foi na casa. Había unha bruja con Yo non oigo. Tengo que parar unha cosa. Teña que coger un vampiro. Una bruja. Está, Xoel, o conto? Eh? Está o conto xa? Rematou o conto? Ou non? É que non o escoito eu. Xoel, non te están... Escoitades a Xoel? No. Xoel, tes... cando contamos un conto hai que falar alto. Pero moi alto. Este é o momento de falar alto. Alto como vosotros. Claro, Xoel, para que se escoite o conto. No, bajito, no. Algo máis, Xoel? No. Vale, pois como tes que acabar? E colorín. Cuadrado, este cuento está rematado. Este conto está rematado. Moi ben. Eso.